Nos pensamos que ese tipo de sentencias no se pueden consentir desde un punto de vista de la ciudadanía, desde un punto de vista democrático, desde un punto de vista de los derechos lingüísticos, y que además es hora de que ese tipo de sentencias sectarias, feitas con carimbo claramente ideológico contra la lengua galega, para evitar precisamente ese tipo de sentencias sectarias, es hora de modificar la legislación y hacerlo de una vez por todas a favor do galego. O recurso está presentado xa polo Concello de Lugo, xa se fixo isto hai unhas tres semanas e continuará polos cauces legais, mas nós pensamos que ahora que a ciudadanía tamén se mobilice a favor da súa lingua, porque neste momento hai 500 disposicións legais que amparan o uso do español, hai menos dunha decena a favor do galego e normalmente falan simplemente de consentir o uso do galego. E o galego é unha lingua tan lingua como o castelán, é unha lingua que merece toda a oficialidade que lle corresponde precisamente porque a lingua propia deste país diga o que diga, ou neste caso a Sala de Protección Administrativa do Tribunal Superior de Justicia de Galicia.